Malvinas non continuará coa busca dos mariñeiros desaparecidos no naufraxio do Argos Georgia. O goberno comunicou a decisión 9 días despois do afundimento. Son 4 os tripulantes que non foron localizados, entre eles o veciño de Ribeira, José Antonio García. Que tal? Moi boa noite. De seguido lles ampliamos esta información. Antes, titulares. Detido en Ribadumia o narco vilanovés Braulio Vázquez por un presunto delito de branqueo de capitais. O Servizo de Vixilancia Aduaneira cifra en máis dun millón de euros os cartos branqueados. O Tribunal Constitucional rexeita o recurso do Estado contra a prórroga concedida a Ence. Dende a Pasteira interpretan que esta resolución elimina as dúbidas sobre o futuro da factoría de Lourizán. Dimisión en bloque da dirección do Instituto de Poio. O equipo tomou a decisión onte en sinal de protesta polo recorte de 2 profesores pro centro. Hoxe inaugurouse en Cambados o túnel do Viño. No Salón José Peña poderán catarse ao redor de 180 marcas elaboradas por máis de 70 adegas de Rías Baixas. O Club Náutico de Portosín acolle entre o 10 e o 11 de agosto a súa proba máis lonxeva. Unhas 30 embarcacións participarán na 36 edición da regata Pitusa Sabín. Estamos nas novas do día. Comezamos. Suspendida a busca dos desaparecidos do Argos Georgia. Así o decidiu o goberno das Malvinas 9 días despois do afundimento do palangreiro a 200 millas da costa de Stanley. O operativo, que fora suspendido de xeito temporal por mor das malas condicións meteorolóxicas, retomouse esta fin de semana. Dende entón, unha patrullera rastrexou unha superficie de máis de 1000 millas sen obter resultados sobre o paradoiro dos 4 mariñeiros que permanecen desaparecidos. Recordemos que entre eles está un veciño de Ribeira, José Antonio García, coñecido como Pichón, que traballaba como relevo de máquinas no barco. Aínda así, as autoridades animan os buques que transiten pola zona nos próximos días a estar atentos ante calquera indicio. Mentres tanto, os corpos das vítimas mortais chegaron onte a Reino Unido para practicarlles as autopsias e proceder á confirmación da súa identidade. Entre eles atópanse 3 galegos, un deles de Noia. Detido en Ribadumia o narco vilanovés Braulio Vázquez por un presunto delito de branqueo de capitais. O Servizo de Vixilancia Aduaneira cifra en máis dun millón de euros os cartos branqueados. A operación foi bautizada como Frankenstein e no seu marco mantéñense como investigadas outras 6 persoas do entorno familiar de Vázquez. Durante os rexistros, os axentes interviron unha granxa de minado de criptoactivos, tamén numeroso material informático e documentación, e decidiron o bloqueo de 15 inmobles. As pescudas apuntan a que entre os anos 2004 e 2021 o vilanovés adquiriu numeroso patrimonio utilizando como homes de palla a persoas do seu entorno familiar. Braulio Vázquez fora condenado a 9 anos de cadea en setembro de 2023 como autor dos delitos de tráfico de drogas e pertenza a grupo criminal. Ademais, está a ser xulgado na Audiencia Provincial de Pontevedra pola Operación Pantín, que o vencella con 3.800 kilos de cocaína que chegaron ás costas galegas a bordo do buque Carar no ano 2020. O Tribunal Constitucional rexeita o recurso do Estado contra a prórroga concedida a Ence. A Avogacía do Estado presentara un recurso de amparo en contra da sentenza ditada en febreiro do 2023 polo Tribunal Supremo, avalando a legalidade da concesión. Dende a Pasteira interpretan que esta resolución elimina as dúbidas sobre o futuro da factoría de Lourizán. O Concello de Pontevedra, pola súa banda, reafirma o seu compromiso para continuar coa batalla legal contra a continuidade da empresa na ría. Boas novas para Ence. O Tribunal Constitucional vende inadmitir a trámite o recurso de amparo presentado pola Avogacía do Estado en contra da sentenza na que o Tribunal Supremo avalaba a legalidade da prórroga da concesión da factoría en Lourizán. O pronunciamento de febreiro de 2023 daba luz verde á continuidade da pasteira na ría ata o ano 2073. Dende a empresa interpretan que esta decisión do Constitucional despexa as dúbidas sobre o futuro de Ence Pontevedra. Ademais,
tribunais xa trasladaron a información á Comisión Nacional do Mercado de Valores. Así as cousas, aínda está pendente de coñecer a decisión do Tribunal sobre o recurso presentado polo Concello de Pontevedra contra a prórroga. A este respecto, dende o Goberno local, onte reafirmaban o seu compromiso para continuar coa batalla legal contra a presenza da pasteira en Lourizán. A empresa Cycle comezou hoxe a prestar servizo no aparcadoiro do Centenario de Ribeira. Garántese así o persoal suficiente para manter as instalacións abertas día e noite durante todo o ano. A entrada da nova empresa encargada do parking do Centenario permitirá que estea operativo ás 24 horas. O Concello de Ribeira dá así o paso definitivo para poñer a disposición da cidadanía un aparcadoiro céntrico e asequible, posto que conta coas tarifas máis baratas do Barbanza. A primeira hora factúrase a 60 céntimos, a segunda a 90 e a terceira e sucesivas a 1,20 a hora. Haberá tamén bonos mensuais en diferentes modalidades e a Asociación de Empresarios bonificará aos clientes do comercio local. Normalizar a situación e dar ese servicio que necesita Ribeira, que é de ter un aparcadoiro céntrico operativo e prestando servicio durante 24 horas durante todos os días do ano. E en eso estamos. Vimos de hoxe mesmo entrou en funcionamento a nova empresa Cicle, que é quen se encarga dese mantemento e conserxería desta instalación, e así tamén informar que se aplicarán esas novas tarifas que xa se habían aprobado, xa tiñamos aprobado no mes de xaneiro a través desa ordenanza fiscal, onde se establecen uns precios moi competitivos e moi baratos. Ademais deste contrato, o Goberno prevé adxudicar nas próximas semanas os novos aparellos de control de acceso e pago automático. Tamén está proxectada a reforma da cuberta para eliminar humidades, que implicará a remodelación da Praza do Centenario. Ademais dese contrato, fixemos traballos e nas vindeiras semanas axudicarase xa a renovación de todos os aparatos de control de acceso e tamén de cobranza con uns novos caixeiros intelixentes e que a xente vai poder utilizar de maneira máis simple. Ademais dese investimento na maquinaria que acadan os 169.000 euros de investimento, imos renovar toda a cuberta exterior, é dicir, vamos a facer unha reforma exterior da Praza do Centenario que vai permitir eliminar todas as humidades e filtracións que se estaban producindo neste momento neste aparcadoiro e, por tanto, durante este ano tamén se van a facer actuacións aquí que van a mellorar o servizo do Centenario para toda a poboación. O Concello pecha así un longo proceso para a municipalización do aparcadoiro despois de que a empresa, que ostentaba unha concesión por 50 anos, se declarase en concurso de acredores. Dende entón, traballouse para rescatar a titularidade da instalación, apostando pola xestión directa. O Tribunal Superior de Xustiza de Galicia denega licenza para a demolición do interior do edificio da Rúa Michelena 11 en Pontevedra. Trátase do inmoble que fai esquina con Gutiérrez Mellado. O Tribunal Galego confirma así a decisión tomada polo Concello Pontevedrés e por Patrimonio da Xunta de Galicia. Ambos rexeitaban a demolición se a promotora non presentaba o proxecto construtivo do novo inmoble. Nos aquí, lamentar chegar a este punto, no seu día os técnicos municipais recomendaron á empresa encargada da demolición que seguisen estrictamente o recomendado por Patrimonio da Xunta, que seguisen as súas directrices para poder sacar adiante a demolición, que presentasen un proxecto de construcción respetando a protección do Santuario da Virxe da Peregrina. Non o fixeron así, preferiron recurrir esa resolución e non facer caso aos consellos dos técnicos municipais. Segundo o establecido, o novo edificio debería conservar a fachada actual, xa que se trata dunha construción afectada polo ben de interese cultural do Santuario da Peregrina. Así as cousas, a empresa optou por non presentar o proxecto de construción e levar a decisión de Concello e Xunta aos tribunais. Ante esta decisión do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia cabe recurso de casación por parte da empresa. En caso de non recorrer e querer continuar coa iniciativa, a empresa deberá iniciar todo o procedemento administrativo e presentar o proxecto construtivo para obter a licenza de demolición.
Dimisión en bloque da dirección do Instituto de Poio. O equipo tomou a decisión onte en sinal de protesta polo recorte de 2 profesores pro centro. Nun comunicado denuncian os constantes agravios que din o instituto sufriu durante o curso 2023-2024, a falta constante de atención ás demandas que se fixeron e as decisións tomadas pola administración. Aseguran que non se deu resposta á súa petición de financiamento específico permanente para alugueiros do ciclo medio que se imparte no centro. Así as cousas, onte recibiron un ingreso de case 14.000 euros que se deben usar para o pagamento das instalacións do primeiro trimestre. Pero esta medida non convence, xa que a dirección saínte non ten garantías de se cubrirían os 2 restantes, polo que non poderán asinar convenios coas empresas para planificar o curso. Pero a pingueira que colmou a súa paciencia foi a retirada dos 2 profesores especialistas de 2 módulos, manobras con cordas e itinerarios no medio natural, que aseguran son moi específicos e de alto risco. Esta situación lévaos a ter que refacer o traballo realizado en materia de planificación, así como a prescindir de moitas medidas de atención á diversidade do alumnado. Cuestións todas elas que aseguran xerarán un descenso notable na calidade do ensino. A deputada provincial de Igualdade, Soledad Agra, visitou esta mañá as instalacións de Ámbar en Ribeira. Alí participou nun curso de habilidades digitais para previr as violencias sexuais, cofinanciado pola Deputación da Coruña. A campaña de prevención da violencia de xénero que promove a Deputación da Coruña ao redor do 8M e se desenvolve durante todo o ano, quixo achegar parte da súa programación a centros que traballan con persoas con diversidade funcional. Leváronse a cabo en 10 concellos da provincia unha serie de obradoiros de capacitación digital para detectar desigualdades e previr a violencia de xénero a través das redes sociais. Sempre se suelen facer os obradoiros ou as actividades alrededor da igualdade de prevención de violencia de xénero en centros educativos ou en asociacións ou abertos a todo o público, pero realmente aqueles centros que traballan con diversidade funcional quedan moitas veces apartados destos circuitos de sensibilización e de traballo en igualdade. Polo tanto, centrámonos durante esta campaña nestes espazos, nestes centros que traballan, como moi ben dixo a súa presidenta, con persoas con diversidade funcional que tamén se achegan a ese mundo da digitalización e que, polo tanto, é importante que teñan coñecementos de como prever tamén posibles violencias de xénero, posibles desigualdades. Creemos que é fundamental pois ter ese tipo de formación, porque incluso andando todos os días en esos todos esos mundos que leva as redes sociais, pois nos poden levar a meternos en un problema pois que ao mellor non é fácil de solucionar. A deputada provincial responsable da área de igualdade xunto coa concelleira de Igualdade de Ribeira tiveron ocasión de compartir cos alumnos de Ámbar os contidos deste curso, que pretende tamén dotalos das ferramentas necesarias para pedir axuda ou denunciar posibles abusos no entorno digital. Evitar o mal uso, o acoso, o todo o que leve unha falta de autoestima, porque as redes sociales son capaces de conseguir que unha persona se vea como mal físicamente, que perda parte da súa autoestima con comentarios absurdos, que asente toda a población infantil e adulta, e sobre todo a xente con unha diversidade funcional, sepa que hai axuda para evitar todos estes problemas. Santiago Freire ven de ser elixido como presidente da Asociación de Concellos do Camiño da Ría Muros Noia. Freire substitúe neste cargo a alcaldesa de Lousame, Teresa Villaverde, que presentará xa a súa renuncia na última asemblea da entidade, celebrada en xullo. A Asociación de Concellos do Camiño da Ría de Muros Noia celebrou unha asemblea xeral extraordinaria na Casa Consistorial noiesa coa finalidade de renovar a xunta directiva da entidade. Tan só se presentou unha candidatura de consenso encabezada polo alcalde de Noia, Santiago Freire. A súa elección foi por unanimidade. Freire substitúe no cargo a alcaldesa de Lousame, Teresa Villaverde, que ocupaba ata de agora a presidencia da entidade, pero que presentou a súa renuncia o pasado mes de xullo debido a motivos persoais.
Na nova xunta directiva, o rexedor noiés estará acompañado por Guarina Rey, concelleira de Turismo de Brión, como a vicepresidenta, María Lago, alcaldesa de Muros, como a secretaria, Manuel González, alcalde de Outes, como a tesoureiro, e Esteban Ares, primeiro tenente de alcalde de Lousame, como a vogal. Na reunión fíxose un recoñecemento ao traballo realizado pola anterior xunta directiva, personificado na súa presidenta, baixo cuxo mandato se puxo en marcha a asociación, se definiu a historicidade do camiño, se conseguiu o seu recoñecemento pola Igrexa e se iniciaron tamén os traballos de restauración e sinalización do mesmo, entre outras iniciativas. Na xuntanza tamén se marcaron os próximos obxectivos da entidade, que deben pasar por darlle un novo impulso ao Camiño de Santiago da Ría de Muros Noia, chegando a acadar a súa oficialización como ruta xacobea por parte da Xunta de Galicia. Facemos unha pausa para a publicidade e voltamos de contado. A festa do Albariño de Cambados continúa e dende hoxe xa pode visitarse outra das súas actividades na programación. Este mediodía inaugurouse o túnel do viño no Salón José Peña, un espazo no que os amantes do viño poden degustar de forma moderada e tranquila gran variedade de elaboracións de Rías Baixas. Para que poidan catar os viños, pois é unha oportunidade casi única no ano para poder catar 177 marcas, non? De todas as zonas que están aquí presentes, de todas as zonas. Entonces, é unha cousa moi importante, cada vez está máis demandado este túnel do viño, porque eu ben sei, como presidente da denominación, que cada vez nos están preguntando máis por este túnel, cantas marcas van a participar. Donde vamos a encontrar jóvenes, añadas anteriores a la añada actual de venta, 2014, 2015, la añada más antigua de este túnel es la 2012. También vamos a encontrar espumosos, tintos, vinificaciones especiales, crianzas en barricas, bueno, una variedad muy grande de vinos donde el público, tanto amateur como profesional, como simpatizante, va a encontrar lo que está buscando. O espazo reúne un total de 180 mostras de 72 adegas diferentes. Son viños de todo tipo, amparados sempre polo Consello Regulador. Ademais, os asistentes poderán contar co apoio de expertos sumilleres que os guiarán durante a cata. O túnel estará aberto ata o sábado pola mañá. O prezo da entrada é de 25 euros. Hoxe tamén se celebrou no Parador de Cambados a cata prima, a primeira sesión da 36ª cata concurso Albariño Rías Baixas. Nela participaron 61 adegas da denominación. Os mellores pasaron a cata derradeira que se celebrará mañá. Como resultado, sairán as marcas premiadas que ostentarán o título de mellores Albariños Rías Baixas da Anada 2023. Os galardóns serán entregados durante o almorzo oficial da festa que se celebrará o domingo 4 de agosto. A Pobra aquece motores para unha nova edición do Carme dos Pincheiros. As festas desenvolveránse entre o 16 e o 19 de agosto con actividades de lecer para todos os públicos. O venres 16 darán comezo unhas das festas máis agardadas polos pobrenses. O desfile dos xigantes e cabezudos suporá o pistoletazo de saída das celebracións, xunto co pregón que este ano correrá a cargo de Francisco Dávila, CEO de Movalco. Que será Francisco Dávila Luaces, que é o CEO de Movalco, quen vai a dar o pregón. Queríamos que esta honra recaese este ano en alguén pertencente ao tecido empresarial da localidade, non? Algo que ata agora as empresas nunca tiveron a oportunidade de dar o pregón. Nos consideramos que as empresas son esenciais para este concello, non só desde o punto de vista económico, sino tamén social. Neste ano a Comisión de Festas e o Concello acordaron cambiar o formato das celebracións, asumindo a Administración a organización de 3 xornadas, mentres que o domingo, día da procesión, correrá a cargo da entidade. Temos pola tarde a misa solenne, para sacar despois ao remate a procesión, como sempre facerase a ofrenda no Pantalán, e a partir de aí, pois, outra vez de volta hasta a iglesia. E pola noite temos a verbena
é un pouco máis ou menos do formato que viñemos facendo todos os anos antes. Temos unha orquesta e despois temos o que facemos os últimos 2 ou 3 anos para atrás, que é unha disco móvil. Outra das citas máis multitudinarias destas festas son os sanjuerguines, coa mocidade como protagonista. Despois, ás 4:30, comezará o simbólico recorrido da auga, da Festa da Auga, para despois ás 6 volver á Villa Olímpica, que é o que denominamos nós a parte de atrás do Parque do Castelo, para ali poder realizar as Olimpiadas Pincheiras. Entre as propostas musicais destacan os concertos de Forraje e Fillas de Casandra, así como as orquestras que amenizarán as verbenas nocturnas. Reúne moitos xéneros diferentes, porque, como xa dixen ao principio, son unhas festas que acude xente de unha variedade de edad moi grande, o sea que creemos que con esta mostra, como temos, por exemplo, a Fillas de Casandra, o Tributo de Aba e a Forraje, por nombrar tres actuacións así importantes, eu creo que aí xa se pode amosar que chegamos un pouco a todas as edades. A extensa oferta de actividades que conforma o programa engádense un dos principais atractivos das festas, que son xa toda unha tradición nos pincheiros. Os xigantes e cabezudos percorrerán a vila durante os 4 días que duren as celebracións. Pontevedra convoca unha nova edición do Premio Literario Pinto e Maragota, un certame que ten como finalidade visibilizar e dignificar a diversidade sexual e de xénero. Poderán presentarse obras dos diferentes xéneros literarios como novela, teatro ou poesía, tanto para público infantil como xuvenil e adulto. Nesta cuarta edición o premio está dotado con 3.000 euros. Que en Galiza fomos pioneiras en lanzar esta convocatoria. Por que o fixemos? Fixémolo porque sempre que lle damos voltas ou que nos ronda a cabeza como podemos mellorar a nosa cidade para que sexa unha cidade aínda máis aberta e máis inclusiva, se nos veñen á cabeza pois moitísimas estrategias de visibilización en rúa, de programas, congresos e demais. Pero creo que a literatura, creo que a escrita, creo que a arte de escribir é un proceso fundamental para dignificar e para visibilizar a nosa realidade. Os días 6 e 7 de agosto volve a Pontevedra o programa Urbana Monte Porreiro. A cita converterá o miradoiro do barrio nun escenario polo que pasarán algúns dos principais representantes da música urbana. Actuarán Xavivo e Sul MacLean, Follone e Vértebras. A entrada é libre e os concertos comezarán ás 9 da noite. Cos mellores concertos de música urbana e ademais eu coido que este ano cun importantísimo salto de calidade nas bandas que veñen a presentar os seus espectáculos en Monteporreiro. Sabedes que temos unha programación que quere chegar a todos os barrios en Monteporreiro, que é un barrio especial, un barrio populoso, quizáis o barrio que queda máis afastado da cidade. Queremos facer un esforzo especial porque teñan ali unha programación de moi alta calidade. Rianxo acolle este sábado a terceira edición da Andaina Solidaria en favor do pobo saharaui, organizada por SOGAPS, Solidariedade Galega co pobo saharaui en colaboración co Concello. A Andaina terá 2 percorridos, un de 12 km e outro de 5, con perfis baixos para acadar a máxima participación posible. Todo o recadado irá parar a SOGAPS para destinalo ao programa Vacacións en Paz. Haberá a posibilidade tamén de colaborar a través do dorsal 0 facendo unha doazón polo importe desexado. As inscricións poden realizarse na web de M-Sports. Ata 3 anos será gratuita, de 4 a 17 anos 5 euros e para maiores de 18 será de 8 euros. Aqueles interesados poderán obter máis información tamén na web do Concello, www.concelloderianxo.gal. O Real Club Náutico de Portosín acolleu este mediodía a presentación da regata Mar de Fisterra Trofeo Pitusa Sabín. A proba a máis lonxeva do club sonense desenvolverase a fin de semana do 10 e 11 de agosto. A cita será ademais valedeira para o Trofeo Presidente Xunta de Galicia. A regata Mar de Fisterra Trofeo Pitusa Sabín cumpre este ano 36 edicións, converténdose na máis lonxeva das que organiza o Real Club Náutico de Portosín e por extensión das que se celebran en toda Galicia.
Nela prevese a participación de ao redor dunhas 30 embarcacións chegadas dende diferentes clubs de toda Galicia. A proba será ademais este ano puntuable para o trofeo Presidente Xunta de Galicia. Es una de las decanas de la vela de Galicia, es una regata que empezó a navegarse a finales de los 80, que quedan ya muy lejos, una de las regatas más antiguas que se navegan en nuestra comunidad gallega, y que este año además, pues coincidiendo con esa 36 edición, pues está, digamos que se pone de punta de largo, porque entra ya de forma pues absoluta y sin delegación de nadie y por méritos propios a formar parte del Trofeo Presidente Xunta de Galicia, que es el circuito de regatas de alto nivel más importante que se celebra en nuestra comunidad. Dende hai 10 anos conta co patrocinio do matrimonio formado por Pitusa Sabín e Jacinto Hernández, que exercen como mecenas da regata. Tiene la particularidad de poder contar desde hace 10 años, hace 10 ediciones, con el apoyo constante y generoso y altruista de tanto Jacinto como Pitusa, que demuestran pues un cariño por el club, por la vela y por hacer club, que realmente es quizás más encomiable cuando las ayudas son de ese tipo, ¿no? Nós estamos moi satisfeitos por o éxito da regata e como ha ido crecendo ao longo dos anos. Ser parte do trofeo Presidente é moi importante e nos sitúa ao nivel que a regata se merece. Son xa moitos os barcos que repiten, que veñen dun ano para outro e sempre retornan moi contentos por os servicios do club, por o recibimento que lle damos, por o éxito da regata. Nada máis que desearlle aos barcos que teñen bons ventos e moita sorte. Nada máis. A presentación da proba contou ademais coa presenza do concelleiro de Deportes, Carlos Lorenzo, que fixo alusión á importancia de poder acoller este tipo de regatas, que se converten nun polo de atracción turística para a localidade. O Club de Baloncesto Santa Baia organiza en colaboración co Concello de Boiro a segunda edición do torneo 3x3 de baloncesto. A actividade terá lugar na fin de semana, o sábado e o domingo nas pistas deportivas da Boqueira e da Negral. Será un torneo puntuable pro ranking da FIBA, contará cunha participación duns 30 equipos procedentes de todo o ámbito nacional nas categorías masculina, feminina e mixta. Dende o club organizador mostráronse ilusionados con este torneo de máximo nivel competitivo que agardan superar o éxito da primeira edición en asistencia e público. Por parte do Concello de Boiro destacaron a importancia deste tipo de probas, ratificando unha vez máis o compromiso do goberno local co deporte no municipio e a colaboración que presta aos clubs locais ao longo do ano. Éxito de participación no torneo de xadrez das festas de Ribeira, que se disputou a pasada tarde nas instalacións da Casa da Xuventude. Nesta 27ª edición, 35 participantes mediron forzas nun torneo a 5 roldas. Ao finalizar tivo lugar no Salón de Actos a entrega de premios a cargo do concelleiro de Deportes de Ribeira, Xavier Vidal. Ademais dos trofeos, os 3 primeiros clasificados das escolas deportivas de verán e os 3 mellores competidores locais, houbo tamén premios pros campións sub-10, sub-12 e sub-14. Na categoría absoluta, Noé Diz fíxose co triunfo seguido de Rodrigo Arias e Xoel Ro. Cos deportes despedimos a edición de hoxe das Novas do Día, quedan con toda a actualidade do sector vitivinícola da man do programa Orixe e Calidade. Nos voltamos mañá a partires das 9:30 da noite. Sexan felices.